e agora vamos inundar Montepío con postais pedíndolle ao presidente da Xunta que cree este xulgado de violencia de xénero para Lugo. É importante porque neste momento as mulleres que teñen que asistir a xuizos ou a declarar ao xulgado non teñen un espacio axeitado nin para elas nin para as súas crianzas. Inicio a unha nova fase da campaña que ven facendo o BNG para reclamar un xulgado específico de violencia de xénero contra as mulleres e que vai consistir no envío dunha postal na que queremos que o presidente da Xunta tome nota de que en Lugo non existe un xulgado específico de violencia de xénero e que hai que traballar para conseguilo. E nós creemos que as mulleres de Lugo teñen dereito a ter a mesma atención que as mulleres de Santiago de Compostela ou que as mulleres de Vigo ou que as mulleres de Coruña. Por tanto, esta é unha reclamación xusta onde nós creemos que todas as cidades galegas teñen que ter un xulgado específico de violencia de xénero e concretamente a cidade de Lugo.